Bienvenidos a este nuevo vídeo sobre cómo hacer un ensayo en Historia de Filosofía segundo bacharelato según los modelos actuales de Asabao en Galicia. Vale, en este vídeo vamos a analizar cómo escribir o corpo y a conclusión de vos ensayo. Para comenzar, o que tenés aquí é o texto sobre o que construiremos todo o noso exercicio. Dade ya pausa para leerlo si necesitades máis tempo. Vale, primeiro tenés que recordar o que era un párrafo. Muy rápidamente, xa vimos varias veces, é un conxunto de frases sobre un mesmo tema. O vosso ensayo, o vosso comentario de texto ten que ter párrafos ben claros, con temas ben claros. E visualmente, cada párrafo ten que estar separado dos restantes, vale? Non olvides eso. Vale, tampouco podedes olvidar que a estructura será do comentario e do ensayo que estamos facendo. Ten que ter unha introducción de presentar esa tese ou idea central, centrada no tema e no texto que tens que comentar, os párrafos do corpo do ensayo e ten que terminar con unha conclusión, que é o objetivo deste vídeo que estamos vendo agora. O corpo do vosso ensayo en Historia da Filosofía, neste exemplo sobre Marx, ten que ter ao menos 4 párrafos. Un primeiro párrafo, que, posto que Historia da Filosofía deberíades quizá comezar por aí, sería un párrafo onde expliquedes o contexto histórico no que a tesis que sigues explicar ten sentido. Máis ou menos o que sucedeu a grandes rasgos nesa época. Un segundo párrafo teria que falar do contexto que vamos a chamar aquí filosófico, é dicir, no que o autor Marx formula a tesis fundamental que ides explicar. Un terceiro, que pode disgregarse en varios párrafos a súa vez, ten que centrarse xa na filosofía do autor. A filosofía do autor tedes que explicar exactamente como se relaciona o asunto do que trata o texto e o tema que vos piden desenvolver dentro de toda a filosofía do autor e en relación coa filosofía anterior e co seu contexto histórico. Vamos a ir paseño por paseño. O primeiro párrafo non é nunca unha mala idea comezar co contexto histórico no que a tesis que ides desenvolver, que o fío do vosso ensayo, se tivo lugar ou ten sentido. No caso de Marx, que sempre o que estamos usando como exemplo, necesariamente tens que explicar o que é a alienación e o concepto de ideoloxía na revolución industrial do século XIX e como se supuso un cambio, unha revolución política, posto que o tema central é a política nestes textos de Marx. Polo tanto, tens que justificar e explicar como se produzo nas poboacións europeas o cambio do rural á cidade, con un boom poblacional moi grande, co cambio da demografía antiga a unha máis moderna. Tamén te debes decir algo sobre a situación do proletariado e como esa revolución política tivo que ver coa revolución da clase social que chamamos burguesía, que vai ser moi importante na filosofía marxista. E quizáis algo sobre os contextos técnicos novos que a máquina de vapor facilitou. Un segundo párrafo, conxunto de párrafos diferentes, se queredes, pero non é unha mala idea ceñilo todo só a un, sería sobre o contexto filosófico de Marx. É imprescindible aquí falar de 3 temas, polo menos, e cada un pode facelo de xeitos distintos, pero hai 3 temas que teñen que aparecer. Por un lado, o que se chamou idealismo alemán, e como Marx lle dá a volta ese idealismo alemán de Hegel e recolle o concepto de dialéctica e de praxis, de acción, de que hai que facer as cousas. Recordad a tese número 11 de Marx sobre Feuerbach, aquelo de os filósofos adicaron a interpretar o mundo que temos que facer agora e cambiarlo. Por outro lado, tens que decir algo sobre o que o socialismo, as filosofías de esquerda que foron surgindo nesta revolución industrial e a crítica que Marx fai ao socialismo utópico. Logo, é imprescindible tamén facer unha alusión ao que a economía liberal, a teoría económica clásica que chama Marx de Ricardo de Smith para poder comprender o plantexamento marxista. Todos estes elementos teñen que centrarse en un párrafo no que expliquedes que o idealismo previo de todas as filosofías anteriores, tamén de Platón, que é un dos autores que vos entran, e do teocentrismo medieval, Marx lle dá a volta. O contexto filosófico que tens que explicar ten que dar sentido ao texto de Marx, onde di que ele é materialista frente ao idealismo, para explicar en torno ao idealismo alemán aos pensadores da economía liberal e contra o socialismo utópico, como Marx formula a súa teoría. O seguinte párrafo, ou párrafos, con un ou dous podría chegar, pero depende tamén de novo de cada un, tedes que centrarlos xa na filosofía de Marx. É dicir, desenvolver agora
como o contexto filosófico e histórico deu lugar ao pensamento marxista que tens que explicar no texto e no tema que vos piden que desenvolvades. Vale, aquí hai por lo menos unos mínimos que tens que tratar relacionados con Marx, que o concepto de traballo en Marx como a forma na que o ser humano desenvolve as súas potencialidades para extraer as cousas que necesita a natureza e como a sociedade capitalista, segundo Marx, aliena o traballador, no que se chama o traballo alienado, no que se chama a apropiación da plusvalía. Todos esos conceptos teñen que aparecer na vosa explicación. Tedes que explicar claramente como a ideoloxía para Marx está imbuída dentro das teorías económicas. E de aí, contra ese idealismo que di no texto Marx, tedes que explicar o determinismo económico e a postura do materialismo histórico de Marx. Porque a proposta marxista non se entende senón a sacades o seu concepto de traballo do diagnóstico que fai da sociedade capitalista do século XIX e da proposta que el fai, que adiantar a chegada da sociedade comunista con o que el chamou a dictadura do proletariado. Todos estos conceptos e palabras que serían da jerga da filosofía marxista teñen que acabar explicados nun párrafo ou dous que explique a tesis marxista do texto e a desenvolva no tema o de ideoloxía e alienación en Marx. Vale, resumindo isto da filosofía marxista, tedes que deixar moi claro que o tema do texto é o idealismo frente ao materialismo. Por lo tanto, Hegel frente á filosofía de Marx, é Platón e o teocentrismo frente á filosofía de Marx. Pero ao mesmo tempo, tedes que deixar moi claro que é o concepto de alienación, porque, segundo Marx, o traballo da sociedade do século XIX nos convirte en seres alienados que nos alonsa das nosas posibilidades, nos alonsa do que deberíamos de ser, da esencia humana. E de como o concepto de Marx, de ideoloxía, é, de alguna maneira, o que tapa a explotación na que vivimos. Son un conxunto de ideas dun sistema social que permiten e mantenen a desalienación. Eso, nos párrafos nos que expliquedes o texto de Marx, nos párrafos nos que centres na súa filosofía, estas dúas cousas teñen que quedar engarzadas co contexto histórico, pero tamén co contexto filosófico anterior. Os párrafos que ten que ter o vosso corpo se relacionarían co contexto histórico da tese que ides desenvolver, co contexto filosófico previo ao autor, e logo tedes que centrarvos coa filosofía do autor. No párrafo final é un bo lugar para relacionar a filosofía do autor de Marx, no noso caso, coas filosofías que viñeron despois. Pero tedes que recordar sempre que cada párrafo que utilicedes destos do corpo ten que estar visualmente e temáticamente identificado dos restantes. E de que cada párrafo ten que terminar co asunto do que trata e non volver a tocarlo nin repetilo. Porque senón caedes en unha cousa que non é unha boa práctica. Cada párrafo ten que estar conectado temáticamente co anterior, pero non ten que repetir temas do anterior. É imprescindible, como sempre, que utilicedes os conceptos básicos ou clave de xeito riguroso do autor. E que esa tese, ao longo de todos estes párrafos que aparecían no párrafo inicial, se convirta no fío conductor do vosso traballo. O último párrafo do vosso escrito ten que ser a conclusión, é o párrafo final. Un bo párrafo final ten que, de algún xeito, ter tres cousas que tedes aquí neste esquema. Resumir as ideas centrais nunha frase ou dúas, volver a repetir con moitísima claridade para que lle quede clavado na mente do vosso lector a tese ou tema reafirmado e explicado no texto, e sempre unha boa idea nunha frase final desta conclusión relacionar a filosofía deste autor Marx coa historia da filosofía posterior. Neste caso, que seguramente unha boa idea sería co que se chamaron marxismos reais ou coa teoría crítica, o marxismo crítico do século XX. Vale, aquí tedes un exemplo do que sería un párrafo final. Ten todo o que acabo de decir. Dade ya pausa para poder leelo. Recordade que a idea central que desenvolvedes no vosso escrito ten que estar anunciada na introducción, desenvolvida no corpo do ensayo, nos párrafos que son o corpo do ensayo, e finalmente concluir con un bo recordo, unha boa alusión a filosofía do autor que estás explicando e a súa relación coa filosofía posterior no párrafo de conclusión. Espero que vos servirá da súa.